vamos a falar, vamos a contar, vamos a ensinar o que é o primeiro adianto, xente, o primeiro adianto do Festival Castañazo que ten lugar o 1 e 2 de novembro en Chantada. Un festival que vende a anunciar catro nomes, dous nomes fora de Galicia e dos nomes galegos que é certo que de saber en máis festivales, pero que son deses nomes que son un acerto seguro cando un os vai a poder ver en directo. E é que xente, o Castañazo vende anunciar, e sobre todo hai unha delas, máis alá dos proxectos galegos, pero é unha delas que a min me fai especial ilusión e xa provoca que eu queira ir a este festival sí ou sí. Como digo, o Castañazo vende presentar o seu primeiro adianto que a presencia nada máis e nada menos que de los Chicos del Maíz na súa gira despedida antes de colgar, antes de deixar os micros tirados no chan para tomarse un ben merecido descanso. Boicot, que o nome de Boicot xa de por sí é un nome que é unha auténtica pasada, é un éxito seguro nos directos, un grupo que move xente, un grupo que a súa experiencia, a súa capacidade musical e a súa carreira está máis que acreditada, e despois dous proxectos como o de Mondra e o de Lontreira que poñen ese toque galego a un festival que o ano pasado xa tivo un cartelazo e que este ten pinta de que posiblemente vai a ser un cartel absolutamente superior, porque xente, se este é o primeiro adianto, cuidado o que aí pode vir. O sea, posiblemente non estemos preparados para o Castañazo. 1 e 2 de novembro en Chantada, que estamos falando de que aquelo vai a ser un frío absoluto, pero, joder, pode facer frío absoluto en Chantada, estamos en novembro, isto é Galicia, podemos estar a 5 baixo cero, pero con estes 4 grupos, mínimo que con estes 4 grupos estamos ante actuacións, ante concertos que nos van a facer bailar e nos van a facer movernos dunha forma absolutamente increíble. Están á venta os abonos, vamos a poñer por aquí porque non me lembro canto costan. Están á venta os abonos a un precio, joder, é que unha puta pasada isto, a un precio de 35 euros, máis 3,50 gastos de xestión. Bueno, os putos gastos de xestión que nunca os entenderei que sexan tan caros, pero bueno, 35 euros máis 3,50 de gasto de xestión. Mirade, porque a primeira tenda de abonos eran 29, a segunda 32, que están agotadas ambas as dúas, e a terceira, que está ahora mismo á venta, por 35 euros. Creo que está regalado. O sea, eu pago, por exemplo, non é o mismo, pero eu paguei por Los Chicos del Maíz, creo que son 15 pavos ou 18 pavos para ir a velos a la Riviera a Madrid no seu último concerto desta gira que están a facer. E aquí por 35 xa podo ver a Los Chicos del Maíz, a Boicot, a Mondra e a Lontreira. E quedan moitos nomes por añadir, quedan moitos nomes todavía. O sea, que pinta que o Castañazo pois vai a ser un festival que non sei se é o que vai a pechar a temporada festivaleira en Galicia, pero si vai a ser dos últimos, sin ningún tipo de dúbidas, e pinta que a que ali vamos a pasar moi pero que moi ben. É guai. Di Ian Callon. Lontreira merecese todo o bo que lle pase, son baixísimos e faino xenial. Absolutamente, absolutamente. Lontreira é que claro, isto é verdad, porque claro, eu falo de Lontreira e eu sei que a mellor non son tampouco moi objetivo, porque son xente moi majísima. Héctor é un puto amor, Adri, Iván son todos tres un auténtico amor e os puiden ver no Fit de Vilalba e xente, de verdade, bueno, é que no Fit de Vilalba puiden ver, claro, é que eu agora mismo, joder, vamos a centrarnos, porque eu vin destos 4 grupos, vin a 3 en directo, a Lontreira, a Mondra e a Los Chicos del Maíz. E os 3 son un acerto seguro para os directos. Eu sei que Volk, por exemplo, Los Chicos del Maíz, vai dicir, Los Chicos del Maíz, pero Los Chicos del Maíz en directo teñen un directazo bestial. Mondra é absolutamente hipnótico, Lontreira cada vez o fan mellor, e eu flipei no Fit de Vilalba ca súa forma de presentarlo, e Boicot que son Boicot. O sea que, xente, Castañazo, 1 e 2 de novembro Chantada, non hai excusa, hai que ir ali, sí ou sí, porque vai a ser
unha auténtica festa.